Pois eu chamome Reyes e eu son de Avilés. Eu primeiro estive aquí, estudando aquí en Santiago, e vin a estudiar a miña carreira, e despois marchei a traballar fora, e fai 2 anos volvín aquí a Santiago outra vez a traballar aquí. Eu traballo como enfermeira, agora mesmo estou traballando no Hospital Clínico de Santiago, e empecei a aprender galego, a estudar galego, porque tiña que ter o CELGA 4 para pasar as miñas oposicións. Tamén porque me gusta o galego, pareceme unha lingua moi bonita e moi doce, entón, cando cheguei fai 2 anos, empecé a estudialo. Pois, basicamente, porque o meu mozo é galego, entón xa tiven un contacto directo ca lingua galega e cas costumes galegas e a forma de vida galega, en xeral. Todos os amigos do meu mozo tamén falan galego. Entón, xa é unha parte moi importante da miña vida social que fala sempre en galego. E o modelo de lingua que utilizo é o que escoito aos meus amigos e a miña xente. Pois, decir algunha, cóstame moito. Unha, sei ben, pero algunha, ningunha, cóstame moito. Despois os fonemas abertos e pechados, diferencialos, eu cóstame moito porque eu non os diferencio. O fonema xe, ese foi fácil para mí porque en Asturias tamén se utiliza. Por exemplo, ali en Asturias existen as xeanas, que ven sendo as meigas daqui, non? Utilízase bastantes palabras ali con ese fonema. E os pronomes, bueno, máis ou menos ben, porque en Asturias tamén tendese moito a posponelos, non? Tamén como aquí. Despois, por outra parte, eu son unha chica tímida e cóstame traballo arrancarme a falar galego e dame un pouco de vergonza, non? Agora estou perdendo, pero máis ou menos se non é con xente ca que teña algo de confianza, dame vergonza. Entón, hai moita xente que se che oye falar en galego, failles moita gracia, entón a mí dame vergonza, entón córtame moito. No traballo apenas falo galego, porque os meus compañeros de traballo en xeral non falan en castelán todos, e non podo decir algunha frase ou algunha palabra solta, pero pouco máis. Pois a maioría da xente fala en castelán. Son dos profesionais, dos meus compañeiros. A maioría falan en castelán, unha gran maioría, e pouca xente fala en galego. Despois dos pacientes, moitos deles falan en galego. Por iso tamén eu quero aprender galego, porque moitas veces eu polo menos teño que entendelo, porque senón non sei que queren, non sei que me din. Pois eu penso que a maioría dos galegos non aman a súa lingua. Eu penso que senten máis ben vergonza da súa lingua. E pareceme unha pena, porque non entenden que é parte da súa cultura, e que perdela é perder parte da súa cultura e parte da súa personalidade como Galicia. Si, o cambian moito as cousas, o dentro dunhos anos ninguén vai falar galego. Bueno, ninguén non, pero dentro dunhas xeneracións xa non vai falar ninguén galego, porque todo o mundo vai falar castelán. Pois, por exemplo, unha das expresións que xa a teño incorporada ao meu vocabulario é oiches. Eu moitas veces, aínda que non estea falando galego, que a maioría das veces non estou falando, por exemplo, no traballo ou algo así, oiches
esa é unha expresión que me sola, o sea, non a penso, forma parte xa do meu vocabulario. Eu falo. Que? A Ben. paja aí, a paja cámara. Ai, Faime caso. ai, agora falas con geada, non?